Abre ahí toda la pantalla. Vale. No, que no me dejes. 8,3, no comprometido. Un poquito para acá, eso es. Ahí, ahí. O 7, o sea, 9,8. Vale. Falta Rosana. Dios. Sí, falta Carlos. De momento no viene tampoco. Le da tiempo llegar, llega, pero en principio no. Deixamos aquí por ser. Ben, iniciamos entón este pleno ordinario do mes de xullo. E como primeiro punto de orde do día, pois como tivemos que ter un cambio de data motivado porque mañán é feirado, é o Día Nacional de Galiza, pois anticipámolo para hoxe. Polo tanto, temos que ratificar o cambio de hora desta sesión ordinaria. Polo tanto, sometemos a ratificación do cambio de hora a votación. Por favor. Ben. Pasamos entón ao segundo punto de orde do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior, o 30/5/2025. Votamos. A favor. E pasamos ao expediente, ao punto número 3, que é a aprobación da conta xeral do 2024. Bueno, foi unha documentación que tiveste durante tempo ao vosso dispor. A conta xeral, digamos que para que a veciñanza nos entenda, pois é o documento contable que ven a avalar pois a execución, a xestión e a, digamos, todo o relativo ao exercicio económico baseado nos orzamentos. E nós, bueno, pois, como goberno, pois o primeiro que temos queremos facer pois é agradecer pois todo o traballo dos técnicos municipais, dos funcionarios, para facer posible pois os datos desta conta xeral. Eu creo que hai cuestións que máis alá de que se estea de acordo ou non cun goberno, pois que son, digamos, obxectivas, que avalan unha boa xestión económica. Eu creo que iso é algo que debe alegrarnos a todos. Hoxe, pois, podemos decir que Soutomaior, un concello que cumpriu con todas as regras fiscais, que cumpriu coas regras fiscais, ademais, nun contexto no que a maioría dos concellos, veciños e concellos similares non cumpren, pero ademais cun modelo de xestión e cunha forma de gobernar na que tivemos en 2 anos de mandato 0 reparos de intervención. Isto quere decir que se goberna con seriedade. Viñamos de gobernos que había, pois, a veces a 40, 50, 60 reparos por ano. Ben, pois nós, todo o tempo que levamos de goberno, ni un só reparo de intervención. Ademais, que algo que non é menor que cando falamos da execución que hai do orzamento, é dicir, a capacidade que ten un goberno de sacar adiante eses proxectos que inicia. E temos que decir que neste ano Soutomaior sacou adiante unha execución do 83%. Son os números que falan por si sós. Pero ademais, facemos isto pois cun primeiro orzamento noso, digamos, deste goberno, que fixo íntegramente este goberno, que tivo 6,7 millóns de orzamento inicial e que rematamos en 8,2 millóns de orzamento. Repito, iniciamos con 6,7 millóns de orzamento inicial, o máis alto da historia deste concello, e rematamos con 8,2 tamén o máis alto. E isto é posible, bueno, pois grazas a capacidade de captar fondos deste goberno, a seriedade a hora de presentar proxectos e, sobre todo, pois cunha xestión económica seria, rigorosa, que elimina gastos superfluos e innecesarios e que aposta por fiscalizar hasta o último céntimo que entra pois nesta casa. Os números é o que teñen, que non minten. Eu despois podo entender que cun goberno, pois, coas políticas que reflicten un determinado orzamento se pode estar de acordo ou non, pero que a xestión económica que hai detrás deste goberno é seria, é exemplar, é referencial, pois eu creo que a nivel de país, en concellos de toda a contorna, é algo que está avalado técnicamente. É dicir, os números non son algo que digamos nós como goberno, son os informes obxectivos dos técnicos municipais quen está avalando
esta xestión, que ademais nos permitiu volver ao superávit, despois de varios anos en déficit, ademais de incrementar de maneira importante investimentos en servizos, en axenda, en investimentos, etc. Ademais disto, aforramos máis do que se aforraba e temos máis aforro do que nos atopábamos. Pasamos de 1,71 a 1,73 millóns de euros. E todo isto, bueno, pois, sen subir impostos, o único que se sobe son aqueles que veñen por imperativo legal, que son impostos pola Xunta de Galiza, que é a taxa de Sogama, e polas normativas e as directrices europeas. Todo isto é obxectivo, e como é obxectivo está avalado, pois eu creo que non merecen maior prestación que aqueles que veñen avalados, insisto, por organismos técnicos independentes, que non son do goberno. Ademais, somos un goberno que tamén mellora os períodos de pago, que estamos pagando a proveedores ben, por iso todos os proveedores queren traballar con Soutomaior e por iso nos ofrecen prezos competitivos. Bueno, pois estas son cuestións, despois agardo podamos falar máis polo miúdo, que avalan esta conta xeral. Insisto, a conta xeral non é un documento do goberno, é un documento técnico que se elaboran os técnicos, un documento obxectivo, é un documento contable, vaya redundancia, e, polo tanto, eu simplemente quero agradecer as persoas que fan posible, os técnicos, como dixen no primeiro momento, os funcionarios, pero tamén, as compañeiras e compañeiros do goberno, porque creo que isto se consegue con responsabilidade, con esforzo, con rigor, con xestións serias, eliminando gastos superfluos e, sobre todo, co que todas e todos sabemos que é traballo constante día tras día para levar Soutomaior ao lugar no que merece estar. Por a nosa banda, nada máis, ten a palabra a oposición. Nada, nos decir que non vamos a entrar xa nun debate de que entramos outras veces sobre os impuestos e todo o demais, non vamos a pasar no que podemos estar máis seguramente de acordo en cousas, en outras cousas non. Entón vamos a pasar simplemente a votación e vamos a estar. Sí, ben, a votación pasou mal, según todo caso, Noelia, eu quero decir que non pasa nada por debater. Nada, é algo moi sano, democráticamente, debate, simplemente quero decir porque vos isto, porque primeiro, algo ben estaremos facendo cando facer iso, pero tamén porque eu creo que é de moi mal gusto mentir nas redes sociais e calar aquí, que onde podedes dar os debates. Eu creo, digo agora mesmo, nós temos unha política de captación de subvencións que ven avalada nesta conta xeral. Cando o Partido Popular, nun exercicio, non sei se de ignorancia ou de irresponsabilidade, se atreve a decir nas súas redes e na prensa que se perde a subvención de recalada, obviando cal foi o que pasou, insisto, ou a ignorancia, nada, todos podemos cometer erros, cometemos un erro, se pide disculpas e xa está, ou senón, é simplemente que está desmentindo e manipulando. Eu creo que a veciñanza de Soutomaior merece unha explicación. Merece unha explicación de que o Partido Popular chegou aquí a decir que perdíamos 60.000 euros dunha subvención por gastos non xustificados. Entonces, a min, de verdad, que alguén mo explique, porque o Partido Popular ou pretende que se xustifiquen as subvencións en forma de simulación en diferido, porque iso que pasou é que a Consellería do Mar dixo o primeiro momento que non daba esa subvención e que despois o goberno actuou con responsabilidade e cando finalmente non lo dá en decembro, o gasto fora en agosto. E di o Partido Popular que non se justificou o gasto e que se perdeu a subvención. É difícil decir isto públicamente sin que se derreta a cara de vergoña a ninguén, E insisto, se foi un erro, como moitos outros que tivestes, se pide disculpas e punto. Equivocámonos, non volverá a pasar. O problema é cando hai mala intención e se está no bulo permanente. Porque o que pasou aquí é que o Concello de Soutomaior demostrou con datos
cal é a política de captación de subvencións, está avalada nesta conta xeral. O Partido Popular, como non lle gusta iso, non quere que lle vaya ben a Soutomaior, pois veñen con isto, dicindo mentiras. Entón, bueno, pois é serio. Entón, claro, a mí me parece pois terrible que o Partido Popular se dedique a lanzar bulos nas redes e aquí, onde temos a posibilidade de todos contrastar con documentación, aquí non, aquí te vamos a votar. Claro, non vai a ser que se descubra que o rei vai espido. Entonces, bueno, eu con todos os respetos, creo que hai mínimos de seriedade que son exixibles. E o mesmo dicen, claro, coa Concilia. Explicamos a xente para que perderon tamén a subvención do Concello. E nisto non só dixeron, sino que despois refuncaron unha concelleira, claro. Eu creo que a xente debe saber que se fai este goberno. Sacamos unha concesión para o Concilia, esa concesión as empresas van a baixa e cubrimos todas as necesidades. E como cubrimos todas as ratios, o resto pois non se executa. Porque sacamos unha concesión. Que facía o Partido Popular? Fraccionaba contratos para dar a quen interesaba. Bueno, pois con este panorama chegamos aquí a decir, no, que se perderon as subvencións. Eu creo que, de verdade, se queda algo de dignidade no Partido Popular, debería pedirlle disculpas aos veciños por meterlle semejantes trolas. Este é o lugar de facelo. Decir a verdade aos veciños no pleno. Non lanzar bulos nas redes e despois decir, non, aquí non hablamos disso, ahora vamos a votar. Esta conta xeral reflicte esas subvencións das que vos falabades. É o momento. Poñamos argumentos en riba da mesa, poñamos documentación, demostremos quen dice a verdade e quen minte. Ah, non, aquí non se quere. Aquí calamos. Non sei, o Partido Popular eu creo que cada vez máis debería plantexarse de cambiar o nome de PP e ser algo así como AT, anónimos e troles, porque no que nos quedamos. De verdade, creo que merece a veciñanza, non nos, un mínimo de respeto. Este é o lugar de debatir e de poñer en riba da mesa, pois con seriedade, os argumentos que teña cada quen. Non tes a palabra, Noelia. O que acabo de decir, aquí o punto é a aprobación da conta xeral e iso me vou a remitir, non vou entrar nun debate que non saía en eses puntos. Non teño aquí a documentación para demostrar o contrario. Por lo tanto, voume limitar a facer a votación, que é o que está na orden do día. Conta xeral, para que se saiba, contempla esas subvencións. O problema é que igual a documentación non atendes nin aquí nin noutro sitio. É o que teñen os bulos e as mentiras. Que aquí, cando hai que demostralas e dicilas, pois evidencianse desta maneira. Eu alégrome que polo menos os veciños poidan ver claramente de que vai a cousa. Votamos. Abstención. Aprobámoslo co voto. Bastante en parte. Ben, pasamos ao cuarto punto da orde do día. Sí, cuarto punto. Que é a aprobación definitiva do cambio da nomeación da Rúa Coutada a Fernando Pera. Bueno, é un trámite que vimos facendo dende hai meses e simplemente seguir levando adiante a evolución deste trámite para que se consolide en función do que nos marca a legislación. Pois nos seguimos na línea que vimos adoptando anteriormente, entonces vamos a votar a abstención. Nos a favor, non? Seguimos. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, a aprobación inicial do regulamento de reservas da uso das pistas de tenis e pádel do Concello de Soutomaior. Bueno, nós basicamente aquí o que fixemos foi recoller varias propostas que nos fixeron nomeadamente as técnicas, que neste caso a técnica que estaba ali, ela tiña detectadas varias disfuncións, e nós o que fixemos foi un pouco darlle forma, actualizar e poñer en riba da mesa pois estas disfuncións que nos trasladaban as técnicas. Eu quero agradecerlle especialmente a Raquel, porque me consta que traballou moito, pois a posibilidade de que teñamos este documento. Creo que vai a mellorar moito o que todo o servizo. Tamén o falamos cos clubs de pádel para que fixesen as achegas que considerasen. E, bueno, eu creo que un bo punto de partida, toca estar vixiantes. Bueno, aquí todos coñecemos
bueno, pues que había cousas e disfuncións que eu creo que non son boas para o Soutomaior nas propias pistas e temos que intentar, bueno, pues que entre todas e todos remar para conseguir que as pistas sexan o máis eficientes posibles, que den o servizo pois a todos os axentes que as están utilizando, en definitiva, mellorar o que se poida pois a práctica dun deporte pois que ten tantísimo seguimento, que ten tanto impacto na nosa veciñanza como normal. Doulle a palabra a Paco. É unha actualización do regulamento anterior, algunhas novedades, só decir que eu creo que moita documentación para un torneo, cando se fai un torneo, unha documentación extensísima, e bueno, e depois que tamén cando un club deportivo quer usar as pistas de pádel, exixides unha póliza de accidentes que dé cobertura á actividade. É dicir, o campus do Arcade quer vir a facer pádel, campus de fútbol do Arcade quer facer pádel, e teóricamente o regulamento lle exixe que teña un seguro que lle cubra a pista de pádel específico para esa actividade. Eu creo que se eles teñen un seguro de responsabilidade civil, que sí, que hai que pedirlo para usar unhas pistas de pádel, e pois é responsabilidade do club que pide a instalación que os seus deportistas teñan un seguro deportivo. Ben, a ver, comento, che. Básicamente, nós o que facemos, a vontade deste e de todos os regulamentos que nós facemos é facilitar todo o que teña que ver co trámite administrativo a donde nos permita. A consigna que xe deu a Raquel é esa. É Raquel o que nos trasladou con Diego, que fixo tamén isto, que isto é lei do deporte. Entonces, se isto é posible solventalo salvando a lei do deporte, eu creo que sin problema ningún podemos chegar a acordos e modificarlo, pero sospeito, cando está así, é porque son as peticións que veñen contempladas na propia lei do deporte. E se non é así, sen ningún problema se pode adaptar e se pode facilitar, nos encantados de facelo, e sen ningún problema, simplemente... Solo exixe unha responsabilidade civil e que os deportistas estén actualizados. A nos, a ver, eu estas cousas, evidentemente, eu confío nos nosos técnicos e cando se fan as cuestións se fan por algo. Este tipo de cuestións non son fortuitas. A cuestión é que moitas veces hai outros elementos que seguramente se valoran. Estás autorizando unha actividade. Para autorizar unha actividade tens que cumplir os requisitos. É dicir, ti non podes... Claro. Entón, nós como Concello non podemos... É dicir, hai mismo que se nos trasladou no seu momento que nós como Concello ti non podes establecer porque os seguros e os riscos que se practican nun deporte non son iguais que os que se practican noutro. Entón, evidentemente, un seguro que te cubre para a práctica dun deporte pode non cubrirte cando estás practicando outro porque ten un maior risco ou polo que sexa. En todo caso, a min, oxalá fose así, é cero problemas, se pode actualizar e facilitar. O problema é que eu confío no criterio da técnica cando ela establece isto, eu sei, porque tivemos varias reunións e traballamos, bueno, pois moito para sacar adiante este regulamento, pois nós o que queremos ser é, sobre todo, garantistas. É dicir, nós o que non queremos é dicir, é mellor pedir documentación necesaria que garanta unha actividade que despois, cando hai un disgusto, estar cubertos, que non pedila e se hai un disgusto que despois a cousa se complique e que teñamos un problema moito máis gordo. Entón, eu creo que é importante ser garantistas como administración. Dito isto, eu que lamento que non lo dixeras na comisión, porque sería un aspecto a tratar e que poderíamos ter aquí abordado. É dicir, non se mella moi sensato que se poidan facer achegas no momento no que vamos a aprobar isto. É dicir, os deberes, se se fan con tempo, é moito mellor. Bueno, en todo caso, ollo guante, e nós temos un período de exposición pública, non? Temos a aprobación inicial, entón eu collo guante e se se pode incorporar todas as cousas que sean susceptibles de melloras, sen ningún problema os incorporamos. Depois tamén pedir nos torneos unha relación de deportista federado. Iso ten unha lógica, está aí por algo. E se falas coa técnica, seguro que te explica. Vamos a ver, nun torneo non vais como equipo. Estamos falando de torneos. Iso ten unha lógica,
É dicir, ahora mesmo, lembro perfectamente A técnica que me explique. que, claro, O tema a técnica que te explica, a cuestión sí que se piden que estean federados simplemente por la cuestión de reservas de pistas, porque senón en ocasión se podían utilizar para os torneos, sí. A declaración de se están federados ou non. Aquí dice, aos torneos, para a actividade competitiva, adestramentos e torneos. Relación dos deportistas federados de cada equipo. Claro. Pero os torneos non veñen con equipos. Como? Os torneos, Sí, pero que os federados non pagan, claro, pagan menos. claro, pagan menos, entón se tes unha relación de deportistas federados, isto, é decir, claro, Hai unha cuota para os deportistas federados nos torneos, Claro. nos clubs do Concello e outra para o resto de deportistas. entonces sí, claro, sí. Sí, sí, claro, sí. Que estean federados. Sí, Sí. pero se tienes federado, es unha cuota diferente. É distinto. Va con Raquel. Os empadronados e os federados Sí. en clubes do Concello teñen unha cuota distinta. Claro. Claro. Entonces aquí a cosa con disto. Entonces aquí, en todo caso. E despois, que tamén pode ser por aí, que non o teño diante ahora. Tamén existe a cuestión ahora, porque logo en outros puntos, a hora de dar horarios, horas de entrenamiento, etc. Aí onde iba. Un número de empadronados en Soutomaior que ten cada clube, non é o mismo que por moito que o clube está radicado aquí, se o 80% son de outros municipios, que un club que ten un 80% de empadronados no municipio, pero pasa aquí, pasa no fútbol e pasa en todas as actividades. Iso é discutible. A prioridade do Concello é darlle servicios vecinos. Eu, en todo caso, Paco, mira, para que vexas que nós toda a vontade de chegar a acordo. Cando que, xa vos dixemos neste en todos os regulamentos. Cando que irades, sentámonos, coa técnica, e debatimos e chegamos a acordos que haya que chegar. Eu creo que en cuestión deste tipo, a cuestión... Perdón, falou, que lo contigo e sabías perfectamente que estaba isto, e tivemos unha comisión e temos unha aprobación inicial. É que chama a atención o exquisito que se o Partido Popular ahora de que cando hai que chamar, cando en realidade, e te sabía de sobra que se estaba estando isto, sabía lo que sabía, e ahora mesmo, que se vos chama para todo, para absolutamente todo, todo nos parece pouco. Eu, na miña vida, tive unha chamada túa para falar de nada. Quen? Miña. Sí, de tu do goberno para poñer enriba da mesa, regulamentos e cousas deste tipo, nunca. Dime unha. Mala memoria. Unha. Que se chame tanto do Arcadia, que había cambiado de equipos, que era máis equipos, que subvencionaban. Non, iso foi sendo no goberno. Claro. Eu digo, cando foches ti, cando tiveste responsabilidades do goberno, cargos no goberno, cantas veces nos chamastes? Canta, dime unha. No, bueno, xa sei que non. Eras persoal de confianza, pero non formabas parte do goberno. É curioso isto, non? Era persoal de confianza, estabas dedicado máis ao deporte, pero non eras parte, estabas aí, digamos, non sei, como el polvo de unicornio. Entón, a cuestión é que o tema, dime unha vez, que ti ou calquera membro do goberno nos chamara unha vez para isto ou para calquera outra cousa. E nós chamamos a todos, ofrecemos reunións a todos, temos a comisión, aceptámonos porque creemos que nestas cousas é absurdo, que todos queremos mellorar as dinámicas, os fluxos de funcionamento. Acordamos a última hora con cuestións que se poidan meter. Eu confío absolutamente no criterio da técnica. Absolutamente. Porque mo demostra cada día. Traballando, coa seriedade, o rigor, a hora de redactar. Sei que en cada artigo, porque a vexo traballar, hai un porqué. E eses porqués todos redundan en beneficio do deporte de Soutomaior e do interese xeral. Iso constame, porque a vexo traballar día tras día. Entón eu, a priori, confío no traballo que fai, porque é inxente e de agradecer. Dito isto, que hai puntos que poden ser susceptibles de, que podan traer a posteriori, pues pode pasar neste regulamento e en calquera. Pero, desde logo, primeiro, porque sabe moitísimo, obviamente moitísimo máis que a todos nós, de deporte, pero sabe moitísimo, ademais, de xestión destas cousas, teño que fiarme de quen sabe e de quen fai este tipo de propostas. Ademais, fixo con Diego, temos que decir que hai moito de procedimento, entón, pues aquí están as cousas. E dito isto, calquera punto que se poida mellorar, mellores. Estamos para isto, para mellorar o Soutomaior. Coa técnica traballei moitos anos, sei como é. Sei os estudos, sei os recetas. É moi garantista tamén. Sí, pero bueno.
Si É curioso que se poña ser garantista como un defecto. Bueno, non o sei. excesivamente garantista. Bueno, son opinións. Eu, desde logo, sí, pois eu non a comparto, para nada. Eu, o que ti chamas excesivamente garantista, eu chamolle rigor e seriedade. E falta facía neste concello que se aplicasen eses parámetros. Votamos. Vamos a votar a favor. Bueno, a favor. Pois pasamos entón ao punto número 6, o expediente 1228/2025, a fixación das festas locais para o próximo ano, que, bueno, clásico, deste pleno non cambia nada, seguimos con as festas locais que sempre, se vos parece, sometémolos a votación. A favor. Unidade. Ben, pasamos entón a parte B do pleno. Dación conta actividade de control, os decretos da alcaldía entendo que os tendes e que os recibistes. O período medio de pago e explicación trimestral tamén a temos aí. Teríamos un período medio de pago de 15,93 días, estámoslo mellorando. E na execución trimestral, pois vamos a cumprir as cousas como son. Estamos agora mesmo nunha execución trimestral de 8.817.000, perdón, bueno, na trimestral, sí, pero vamos, na definitiva, a estas alturas do ano, en 8.880.000, os números grandes a mí marean, 8.817.440,28 euros. Entón, bueno, eu creo que un dato que fala por si só. Eu xa o dixen no anterior, despois pensaba, glups, que se non chegamos, pois igual tal, pero si vos podo garantir que Soutomaior vai chegar a superar os 9 millóns de euros de orzamento final. E iso creo que é algo que todas e todas debemos celebrar. Se non hai nada ao respecto, pasamos entón a parte C, rogos e preguntas. Catas, queríamos saber se había algunha acción, se hai algunha, cantas se levan realizado dende que se aprobara o regulamento de convivencia, se fixo algunha acción penalizando algo cando a xente incumple ese reglamento, porque, bueno, notamos que os veciños nos comentan de cousas que non cambiaron moito, aínda que se aprobou ese reglamento e que, bueno, que están un pouco descontentos, sobre todo como voltamos ao mesmo, non? O civismo dos cans, todo iso. Entón queremos saber se están levando algunha acción para que a xente tome conciencia. Hubo apercibimentos, no sei principio que tratamos de decir, que a priori nosas sanciones, son sancións estamos dicindo, xa co tema que nos ocupa, que o tema dos cans, que se vaya con todo o peso da lei. É dicir, nos había agora mesmo, hai cuestións que son os estilos. O que si é certo, vamos a engañarnos, bueno, pois que moitas veces os paseos dos cans son en horario nocturno, como a policía, en horarios de mañán, e nós tamén lle mandamos unha directriz agora á policía local de que patrullen a pé e poñan especial énfasis pois nestas cuestións. Evidentemente, é absolutamente imposible estar detrás de cada can, de cada persoa que incumple. O drama de todo isto é que nos atopamos co resultado, pero non coas persoas que están actuando desta maneira infragante. Nese sentido, bueno, pedimos colaboración veciñal, pedimos a todo o mundo cando se detectan estas actitudes, bueno, pues que se pagan chegar, e desde logo a directriz que hai por parte da policía é aplicar sempre que se colla as persoas facendo iso, pois todo o peso da lei. É un acto de irresponsabilidade de civismo absolutamente intolerable e creo que aquí todos nos temos que atopar para que esas cuestións pois estean excluídas pois da convivencia. Insisto, os efectivos son os que son e non, evidentemente, cando alguén ve a policía, pois recollen. O problema é cando non está a policía. Pero, bueno, alguna intervención. Pero sempre houve intervención, sí. Alguna, aparte nas últimas semanas en concreto, hubo algún a respecto precisamente a cuestións de tamén, sí, de cans. De cans, non un cano para... Hubo algúns, sí.
Queríamos, outra pregunta é saber como se adjudicaron as barras ou a barra que se puxo no concerto de Rápans. Foi a través da produtora. Nós negociamos coa produtora a cuestión dos prezos, a produtora ofrecíanos un prezo, puñan a barra e despois outro prezo, pues, evidentemente nos parecía interesante porque era un evento caro e despois a produtora xestionou ela como quixo as cuestións dos servicios. Vale, porque eu entendo, porque miramos que vai haber unha forma de adjudicar para as festas de patrón. E como tamén sei que as orquestas que veñen tamén teñen eso, pero non sei se vai a seguir o mesmo. Non é o mesmo, é que non é o mesmo. Seguir... Os procedementos son diferentes. Ti unha cousa cando xestionas cando un concello de maneira directa, entonces aí o sacas, que bueno, porque son cuestións diferentes pola cuantía, non? Eu creo que xa se fixo público, non, María? Se publicou. Xa publicado. As barras do patrón saliron adxudicáronse por 10.200 euros, claro. As barras, o sea, a barra do padrón da festa. Claro, isto son cuestións, son números que obrigan a facer procedimento deste tipo, as outras simplemente é moito máis operativo negociar coa propia produtora, porque nun caso facemos a xestión directa nós, non hai unha empresa que nos xestione iso, e no outro caso é a produtora que non está xestionando iso. Vale. Preguntar outra vez pola chapa do pabellón, a que está tapando o buraco que hai ali. Se vai haber algunha intervención inmediata, porque a verdade é que la conexión a la pantalla. queríamos facer tamén unha pregunta, máis que unha pregunta tamén. Foron depositadas ali pola empresa que fixo a urbanización da praza. Entón, sabemos que son un produto potencialmente perigoso e queremos saber cando se vai a ser a retirar. É que non é verdade iso. É que o que aconteceu con esas planchas de amianto, había un alpendre. Dos temporales, no inverno, o alpendre estaba nun estado terrible, en un dos temporales caiu todo. Iso é unha parcela privada, non é certo que lle ofrecemos aos propietarios incluso no seu momento comprala. Claro, solo non houve posibilidade ao final, pero claro, ali o problema é que retirar o amianto vale moito máis que o posible prezo que hai nesa parcela, pero non foi a empresa. De feito, lembro perfectamente, pasou bastante por ali, o temporal exacto no que caiu ese alpendre. E iso caiu, como estaba nunha situación de deterioro evidente, por todos lados, e caiu cun temporal. Pero acabas de decir que se propuxo a compra, sí. Pero non chegamos a eso. Non tiveron interese. Vale, entón que se vai facer algo en breve, porque hai amianto, hai unha denuncia por amianto, nós en todo caso remitiremos os propietarios, decir que está esta pregunta no pleno, e que lle remitiremos que se retire pois ese amianto da parcela. Vale. Pero nada máis, non hai máis preguntas. Bueno, pois nada máis, convocaremos vos para o supinazo na festa do patrón e agardamos vernos e todos toda a Semana Grande de Soutomaior. Vale. Vale. Ahora. Dale que vale.